Ola, que tal? Benvidos a unha nova entrevista en Diario da Arousa. Hoxe temos con nós a Javier Frieiro, que é o presidente da Asociación Cultural Carracedo Fala. Bos días, Javier, gracias por vir hasta aquí. Gracias por invitarme. Bueno, Carracedo Fala é un boletín que o tes aí tamén, se o queres ensinar, pois un dos números de Carracedo Fala. Por que decidistes dar o salto despois de tantos anos, que levades creo que desde o 2014 publicando o boletín? Por que decidistes dar ese salto a facer unha asociación cultural? Bueno, pois, como ben dís, comezamos no 2014. Bueno, a nosa Carracedo Fala ten máis ou menos 10 anos, sí? A nosa idea inicial era facer unha publicación que recollese os aspectos máis importantes da nosa parroquia, reportaxes sobre a historia local, reportaxes sobre figuras senlleiras do lugar. Entón, da man da que foi a asociación parroquial que se fundou para ampliar o cemiterio parroquial, pois botamos a andar este proxecto, pero de aí a uns anos, sobre todo porque o boletín tivo moi boa acollida entre os veciños, decidimos montar unha asociación independente que se dedicase exclusivamente a cuestións culturais e tamén a edición do periódico. Así foi como o ano pasado, coincidindo co 10º aniversario do lanzamento do primeiro número, pois rexistramos oficialmente a Asociación Cultural Carracedo Fala, que comparte nome co nome do boletín. E que tal acollida tuvo esa asociación? Porque levades pouquiños meses, que balance faz hasta ahora? Pois a verdade é moi positiva. É certo que a asociación ten moi poucos meses de vida, pero a nosos veciños xa nos coñecen dende hai moito tempo e saben como traballamos. Entón, pois moi contentos. Dende o primeiro momento, a verdade é que dende que fomos a repartir os primeiros Carracedo Fala polas casas alá por do 2014, moi ben, logo de que os veciños o leran e viran o que facíamos, pois tamén moi ben. Cando volvemos outros anos, tanto comentarios dicíndonos que estaban moi contentos, como por suposto por medio das doazóns económicas que permiten que poidamos seguir facendo este traballo, pois en ambos aspectos estamos moi satisfeitos e iso que nos impulsa a continuar o noso traballo. Porque ahora mesmo canta xente seríades? Como se poden poñer en contacto con vos se queren asociar? Claro, a ver, nós somos unha asociación que está composto por un núcleo directivo moi compacto, que seríamos unha xornalista, unha licenciada en Económicas e un historiador que son eu. Ese é o que é o núcleo directivo da asociación. Nos reunímonos para falar das distintas iniciativas que temos e como plantexalas e leválas adiante. E logo, tamén formando parte da asociación, temos unha rede de colaboradores, mulleres e homes que son veciños de Carracedo, que nos axudan tanto a encher as páxinas do Carracedo Fala como tamén a levar adiante as distintas iniciativas que a maiores do xornal temos. Estamos, a verdade, moi agradecidos, é o que dicía antes, moi agradecidos pola colaboración deses veciños e veciñas que fan que isto sexa posible. E nada, poden contactar con nós, tanto nas nosas casas, que vivimos en Carracedo, todos saben a casa, e como polas nosas redes sociais, polo noso Facebook, que tamén leva o nome de Carracedo Fala. E facendo un pouco alusión ao vosso nome, de que fala Carracedo ahora mesmo? Bueno, que problemáticas ou que necesidades hai ahora mesmo por ali? Vale, pois Carracedo fala de Carracedo, obviamente. O noso lema é o que ocorre en Carracedo contamos cho nós. Pois mira, Carracedo Fala, como boletín, ten distintas seccións. Eu a que destacaría en primeiro lugar sería a de protagonistas. En cada número, pois facemos unha reportaxe, unha entrevista a unha figura senlleira da parroquia. E aquí, dos 10 números que levamos, pois hai moita variedade. Pois dende Dona Ramona da Pedreira, que é actualmente a muller máis maior de Carracedo, e aquí fixemos un especial fai uns anos, un especial que lle fomos entregar en persoa e do que está moi orgullosa, nós tamén, por suposto, ata tamén Lelo Casal de Rique, que era foi un neno que nos anos 50 emigrou a Argentina só, despois de que morrera a súa nai, ele era de Carracedo, a nai faleceu, e o pai, que xa estaba alá emigrado na Argentina, como outros tantos galegos, pois foise a reunir con el. E non volvería a Galicia ata uns 40 anos despois, e temos que dicir que contactamos con Lelo porque lle chegou a través das nosas redes sociais o que facíamos, gustoulle moito a proposta e, dende Argentina, que actualmente vive ali, nos mandou a súa historia que publicamos no 9º número, este que teño aquí. No 8º, perdón, no 8º.
E tamén tratades temas de actualidade, pois de cousas que pasen na Sí, parroquia? pois outra das nosas seccións é a de mortos e vivos. Bueno, esta sección está un pouco en crise polo tema este da Lei de Protección de Datos, porque, bueno, a sección basicamente consigna os falecementos, os nacementos e os casamentos. E agora estas cuestións, como, bueno, hai certa reticencia a publicar, pois, bueno, témosla que replantexar. Pero, bueno, estamos xa vendo como se pode facer para os próximos números. E tamén, por suposto, pois consignamos as actividades de outras asociacións que hai na parroquia, é a sección máis de actualidade, e tamén temos unha sección da que tamén estamos moi contentos e aos veciños lle gusta moito, que é a voz do veciño. Basicamente, aí facemos relación de queixas que teñen os veciños a respecto de problemas relacionados con servizos e infraestructuras da parroquia que non funcionan de todo ben. Lamentablemente, en 2025, a pesar do ano no que estamos, aínda Carracedo pois conta con, bueno, carece dunha rede de sumidoiros completa, deficiencias na asfaltada de camiños, unha depuradora que non funciona dende hai moito tempo e que os veciños insisten moito nesta cuestión que lle demandan ao Concello. Bueno, dende as páxinas, humildes páxinas do noso boletín, pois damoslle voz. E decides, deixáchesme xusto antes o vosso lema, que o que ocorre en Carracedo contamos nós, considerades que as cousas que pasan nas parroquias pequenas ou nas localidades pequenas non está suficientemente reflectido mellor nos medios máis tradicionais? Bueno, no que se refire aos diarios, como poden ser o Diario da Arousa, así que, afortunadamente, sempre hai un espazo nas súas páxinas para o que sucede no mar local. Despois, outros medios, igual que miran cara a certos núcleos que consideran máis interesantes, como Santiago ou Madrid, bueno, pois isto, lamentámolo dicir, pois o rural é o gran ausente. Entón, bueno, nunha época da globalización, pois a nós sempre nos gusta dicir moito este lema, que é o de as historias máis locais son tamén as máis universais. Entón, bueno, o que ocorre en Carracedo tamén ocorre noutras moitas parroquias de Galicia, noutras moitas parroquias e lugares de España. É importante denuncialo e contalo para que a xente o saiba. E sobre as actividades que facedes ou que estades pensando en facer, se me podes contar algunha, porque teño visto que tedes pensado facer actividades relacionadas ca memoria, ca historia, ti que eres historiador, pois contame un pouquinho sobre. Pois, mira, o do que levamos feito, a máis do boletín, eu destacaría a participación na Feira Tradicional de Caldas, que se celebra todos os meses de agosto, no verán, e ali temos, bueno, montamos un stand que non é por quedar aquí de tal, pero ten moito éxito. Ali levamos a exposición, bueno, as distintas fotografías que recollemos entre os veciños nos anos previos. Tamén facemos unha mostra de produtos da horta de Carracedo, cociñamos, facemos filloas de sangue, chulas de cabazo, que ten moitísimo éxito entre, bueno, os veciños de Caldas e os propios turistas que acoden á feira. E, bueno, de cara aos próximos meses, aparte de sacar o 9º número de Carracedo Fala, que estamos xa traballando nel, pois pensamos en organizar un roteiro de memoria, que é un trazado que por distintos puntos que consideramos de relevancia na parroquia, e tamén, que consideramos que é un xeito para que a xente maior e sobre todo a xente nova coñeza algo mellor o lugar no que vive, por suposto, para tecer lazos entre novos e vellos, en definitiva para facer parroquia. E logo tamén temos pensado, de cara ao verán, ao longo deste ano, facer, a partir das fotos que vimos recollendo entre os distintos veciños e veciñas de Carracedo, pois unha exposición fotográfica de fotos antigas, sobre distintos aspectos da parroquia, festas religiosas, populares, como era Carracedo hai 50 anos, cousas que a xente maior, porque lle recorda a infancia, e a xente nova, porque non viveu ese Carracedo, lles gusta e lle interesa moito, porque claro, é algo que non ves todos os días. Esperamos facer a inauguración en Carracedo, como non, e logo levala a Caldas, ao centro da vila. Sobre este roteiro que me comentabas, que puntos entón serían interesantes en Carracedo para facer ese roteiro? Bueno, pois, aínda estamos discutindo os puntos que poderían compoñer ese roteiro, evidentemente a igrexa, a reitoral, a Curva da Ponte, que era un lugar onde
se fusilou a xente logo do golpe de Estado do 36 e que, bueno, non, moitos veciños de Carracedo, sobre todo, evidentemente, os máis maiores coñecen esta cuestión, pero os máis novos non. É o noso compromiso coa memoria democrática lévanos a que é algo do que hai que falar e do que a xente nova ten que coñecer para que non se volva a repetir. Bueno, e despois tamén outros puntos que poderían estar en relación co Camiño de Santiago, cruceiros, hórreos, etc. E ti como historiador serías o que faría pois esa guía, non? Sí, aínda que, bueno, é un traballo tamén que comparto cas outras dúas que conforman a dirección e tamén con algún veciño que está aí para axudarnos. E tamén sodes unha asociación moi comprometida co patrimonio e, de feito, recentemente estuvestes moi en contra dunha intervención que iba a facer a Xunta, non? Contame un pouquiño sobre iso. Bueno, pois Carracedo é unha parroquia de Caldas pola que pasa o Camiño de Santiago. É un elemento do que estamos moi orgullosos porque, a parte do valor intrínseco que supón o Camiño de Santiago, pon a Carracedo no mapa. E, por suposto, o beneficio económico que supón iso para os distintos negocios da parroquia. O que pasou foi que hai uns meses enterámonos pola prensa de que dende Turismo de Galicia se pretendía facer unha senda paralela á Nacional 550 e alternativa ao trazado orixinal e tradicional do Camiño de Santiago. Claro, nós estamos, como asociación cultural e como veciños de Carracedo, estamos totalmente a favor de calquera iniciativa en pro da parroquia e en pro do Camiño de Santiago. Pero claro, isto non pode ser a costa do patrimonio cultural. Non pode ser que a Xunta de Galicia ou Turismo de Galicia organice ou impulse un proxecto que supón deixar de lado o camiño tradicional e, polo tanto, privar os peregrinos de toda unha serie de elementos, como dicía antes, a propia igrexa parroquial, o cruceiro, a reitoral, que teñen moitísimo valor patrimonial e que enriquecen a experiencia do Camiño de Santiago para facer unha vía alternativa ao pé da Nacional 550. Entón, como veciños de Carracedo, como asociación cultural, non podíamos quedar cos brazos cruzados. E o que fixemos foi denuncialo tanto nas nosas redes sociais como na prensa local. Moitas grazas tanto a Diario de Arousa como a outros medios da contorna por darnos voz. E finalmente contribuímos con o noso grande area a que a Xunta desistise de levar a cabo ese proxecto. Así que, bueno, tedes bastante, inda que sexan unhas páxinas que dicías antes, as nosas humildes páxinas, tedes forza tamén, non? Sí, sobre todo pola forza que nos dan os propios veciños de Carracedo, que é o que nos leva a seguir adiante con isto. E tamén relacionado con este tema, tamén nestes meses, moi en relación co tema da senda alternativa, que se justificaba polo tema da seguridade, da inseguridade nacional 550, pois estamos detrás doutra loita, que sería xa unha reivindicación histórica da nosa parroquia, que é a cuestión dos pasos de peóns. Bueno, a Nacional 550, o seu paso de Carracedo, está, pois, máis ou menos, son 2 kilómetros. En 2 kilómetros só hai un paso de peóns. Co problema que supón para a seguridade tanto de veciños como de peregrinos que todos os días, a todas as horas, cruzan a Nacional 550 e fano sin ningún tipo de... deixando o paso de peatóns existente, sen ningún tipo de semáforo e sen ningún tipo de elemento de seguridade. Entón, estamos falando, estes meses, levamos falando xa co Concello para elevar unha demanda ante Fomento sobre esta cuestión que consideramos capital e que compromete a seguridade dos veciños e dos peregrinos. Efectivamente. Bueno, e xa para ir rematando, quería te preguntar, pois, que che gustaría conseguir con Carracedo Fala, con esta asociación nova? Cal sería o teu soño de conseguir con ela? É unha pregunta complicada. Pois mira, eu creo que eu conformaríame con que un rapaz novo e tamén a xente maior se sinta orgullosa de vivir no rural e se sinta orgullosa de vivir en Carracedo. Que valore que temos, que temos moitísimas cousas boas, tamén malas, hai moitas cousas que cambiar e que mellorar, pero iso, que se sinta orgulloso de ser do rural, de falar galego, por suposto,
e de ser de Carracedo, simplemente iso. Perfecto, pois noraboa pola iniciativa. Moitas grazas. E a seguir con Seguiremos, todo. seguiremos. Moitísimas gracias por vir hoxe ata aquí, E Javier. a vos por invitarme. Gracias. Gracias a vostedes tamén por estar aí e vémonos na próxima entrevista.